Iníciase a sesión plenaria de hoxe. Inicia a sesión plenaria de hoxe. Estrenamos micros, entón, estou un pouco... Ben, convocatoria da sesión ordinaria, de acordo ca convocatoria que temos todos, en virtude das atribucións que me otorga o artigo 46.2, iniciamos esta sesión plenaria. Na Vila e Termo Municipal de Fisterra, ás 20 horas do día 3 de agosto de 2023, reúnense no Salón de Sesións da Casa do Concello baixo a miña presidencia, coa finalidade de celebrar en a sesión ordinaria en primeira convocatoria do Pleno da Corporación. Tendo en conta que, segundo establecido no artigo 90 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locais, para a válida constitución do Pleno requírese a asistencia dun tercio do número legal de membros da Corporación, que nunca poderá ser inferior a 3. Este quórum deberá manterse durante toda a sesión. En todo caso, requírese a asistencia da Presidenta e do Secretario da Corporación ou de aqueles que legalmente o sustituyan. Comprobado pola Secretaria accidental que os reunidos constituyen quórum suficiente para a válida celebración do acto segundo as disposicións vixentes, eu, a alcaldesa de Fisterra, declaro aberta a sesión e todo isto aos fins de deliberar e resolver sobre o contido da seguinte orden do día. Vale, primeiro punto, proposta de aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. De segundo punto, proposta da Alcaldía e Presidencia de creación de comisións informativas e adopción dos acordos que procedan. Terceiro punto, proposta de aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza de protección contra a contaminación acústica do Concello de Fisterra. Cuarto punto, proposta de aprobación se procede do incremento do importe consignado na partida orzamentaria correspondente á productividade. Quinto punto, proposta de aprobación se procede da modificación orzamentaria 10/2023 na modalidade de suplemento de crédito financiado con cargo ao remanente líquido de tesorería por importe de 106.749,99 euros. De sexto punto, proposta da Alcaldía Presidenta sobre as retribucións dos cargos públicos e a adopción dos acordos que procedan. Sétimo punto, resolucións dictadas pola Alcaldía para coñecemento de todos. Octavo punto, rogos e preguntas. Así pois, iniciamos co primeiro punto, proposta de aprobación, se procede do borrador da acta da sesión. Entón, neste momento, pregunto se algún membro da corporación quere formular algunha observación ao contido da acta da sesión de configuración e organización da Corporación Municipal celebrada polo Pleno da Corporación o día 7 de xullo de 2023, xa que se vos fixo chegar xunto con esta convocatoria. Alguén quer manifestar? Si, na acta pon que o pleno vai se celebrar o xoves o venres día... Si, non o xoves, non se correxiu eso. Non se correxiu, me acordo. Non se correxiu o día, sabes, que tiñamos... Creo que pon venres día 3. Creo que ao final se correxiu. Creo que pon venres día 3. Pero despois ao final do texto, creo que lo decía. Pero estamos falando da acta anterior. de 7 de 7, non? Sí, no punto das sesións plenarias. Sí. Pon xoves día 3. Pon venres día 3. Cando pon a seguinte sesión plenaria celebrarase... Sí, pero pone, intervén a señora alcaldesa doña Aurea Domínguez Sisto manifestando que se modifica a proposta da alcaldía no sentido de incluir que as sesións ordinarias do Pleno da Corporación se celebren en primeira convocatoria o primeiro xoves de cada 2 meses, ás 20 horas, tanto en verán como en inverno, e que a primeira sesión ordinaria se celebre o venres 3. Xoves 3. Exacto. Vale, entón agora procedemos a votación. Votos a favor de aprobar a acta? Seguimos co segundo punto. Proposta da Alcaldía e Presidencia de creación de comisións informativas e adopción dos acordos que procedan. Comisión Informativa Permanente de Urbanismo. Vale.
A proposta é a seguinte: as comisións informativas integradas exclusivamente por membros da corporación son órganos en atribucións resolutorias que teñen por función o estudo, informe ou consulta dos asuntos que haxan de ser sometidos á decisión do Pleno e da Xunta de Goberno local, cando esta actúe con competencias delegadas polo Pleno, salvo cando haxan de adoptarse acordos declarados urxentes. Igualmente informarán aqueles asuntos da competencia propia da Xunta de Goberno local e da Alcaldía que lle sexan sometidos ao seu coñecemento por expresa decisión daqueles e efectuarán o seguimento da xestión da Alcaldía, da Xunta de Goberno e dos concelleiros que ostenten delegacións, sen prexuízo das competencias de control que corresponden ao Pleno. Todos os grupos políticos integrantes da corporación terán dereito a participar nos devanditos órganos mediante a presenza de concelleiros pertencentes aos mesmos en proporción ao número de concelleiros que teñan no Pleno. Son comisións informativas permanentes as que se constituyen con carácter xeral, distribuindo entre elas as materias que han de someterse ao Pleno. O seu número, denominación iniciais, así como calquera variación das mesmas durante o mandato corporativo, decidirase mediante acordo adoptado polo Pleno a proposta da Alcaldía, procurando no posible a súa correspondencia con número e denominación das grandes áreas en que se estruturen os servizos corporativos. No acordo de creación das comisións informativas determinarase a composición concreta das mesmas, tendo en conta as seguintes reglas. Primeiro, a Alcaldía é o presidente nato de todas elas. Con todo, a presidencia efectiva poderá delegala en calquera membro da corporación a proposta da propia comisión, tras a correspondente elección efectuada no seu seo. Segundo, cada comisión estará integrada de forma que a súa composición se acomode á proporcionalidade existente entre os distintos grupos políticos representados na corporación. Terceiro, a adscripción concreta a cada comisión dos membros da corporación que deban formar parte da mesma en representación de cada grupo realizarase mediante escrito do voceiro do mesmo dirixido á Alcaldía e do que se dará conta ao Pleno. Poderá designarse de igual forma un suplente por cada titular. De conformidade co artículo 124.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, aprobado por Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, propoño ao Pleno da Corporación, primeiro, a creación da Comisión Informativa Permanente de Urbanismo, que terá por obxecto o examen, estudo e informe de todas aquelas materias que estén relacionadas co urbanismo. Segundo, a composición da Comisión Informativa Permanente de Urbanismo estará integrada por a presidenta da Corporación, 3 membros do Grupo Municipal do Partido Popular, un membro do Grupo Municipal da Alternativa dos Veciños, un membro do Grupo Municipal do Partido Socialista e un membro do Grupo Municipal do BNG. Terceiro, todos os grupos remitirán a través do seu voceiro un escrito no que designen os nomes dos concelleiros que formarán parte da comisión en representación do seu grupo. Poderá designarse de igual forma un suplente para cada titular. Seguidamente expoño este punto a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda pois constituída esta comisión. A seguinte comisión é a Comisión Especial de Contas, que quedaría. Propoño a creación da Comisión Especial de Contas, que terá por obxecto o exame, estudo e informe de todas as contas orzamentarias e extraorzamentarias que deba aprobar o Pleno da Corporación de acordo co establecido na legislación reguladora da contabilidade das entidades locais. A composición da Comisión Especial de Contas estará integrada por a presidenta da Corporación, 3 membros do Grupo Municipal do Partido Popular, un membro do Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños, un membro do Grupo Municipal do Partido Socialista e un membro do Grupo Municipal do BNG. Todos os grupos remitirán a través do seu voceiro un escrito no que designen os nomes dos concelleiros que formarán parte da comisión en representación do seu grupo. Poderá designarse de igual forma un suplente para cada titular. Seguidamente, propoño a votación esta proposta. Votos a favor? Vale. Terceiro punto.
proposta da aprobación inicial se procede da modificación da ordenanza de protección contra a contaminación acústica do Concello de Fisterra. Dase lectura á memoria da alcaldía que literalmente di o seguinte. Queres lelo ti, que lo leo eu? Sí, leo. E transcorrido un tempo máis que prudencial desde a entrada en vigor e despois de recibir varias denuncias sobre o comportamento nocturno por parte da veciñanza en edificios deste termo municipal, faise necesario proceder a modificación da ordenanza coa finalidade de regular estes comportamentos. A proposta da alcaldía ao pleno consiste en incorporar o apartado 3 ao artículo 14. O artículo 14 fala dos comportamentos cidadáns. O apartado 3 sería comportamento nocturno. Entre as 10 da noite e as 8 da mañán queda prohibido a cantar, usar instrumentos musicais ou semellantes, gritar ou vociferar. B. Realizar reparacións domésticas ou traballos que produzan molestias agás a autorización expresa. C. Realizar traballos de bricolaxe cando ruídos ou vibracións superen os niveis permitidos. D. Utilizar aparatos domésticos e emiten un nivel de ruído superior ao permitido nesta disposición. A ordenanza que temos aprobada é de 11 de abril de 2017. Convén, o mellor, incorporar este artículo pois para mellorar un pouco o que é a convivencia ciudadana. Vale. Procédese, pois, a votación deste punto. Votos a favor? Non falar, Ai, sí. Intervencións? primeiro, non? Vale, vale. Estamos primeiros intervencións Sí. e votamos. Interveñen quen queira intervir. Non sei se o Queredes intervir? quer dicir algo. Eu sí quero facer unha puntualización. Dalle aí o... Ai, sí, ya razón. Estuve vendo o informe de intervención que se secretaría sobre a modificación da ordenanza. É verdad, as ordenanzas cada vez que cando hai que dar un repaso porque, bueno, por la razón que sea, porque cambia a normativa, que a regula, por que sea, hai que modificarlas, non? Tamén é verdad que hai que modificarlas cando é necesario, se non é necesario, bueno, se modifica. Eu, despois de lela, e volver a ler a ordenanza, vexo que ao final do informe pon o que procede neste expediente é unha modificación do artigo 14 de comportamentos cidadáns coa inclusión do apartado 3 de comportamento nocturno que na actualidade non ven regulado. O mellor equivocome, pero eu penso que está regulado. Pero bueno, 14.2, 14.2, 14.1 e 14.2. sí, no 14.1 no 14.1 pon ao final do primeiro párrafo. As actitudes de berros, golpes, Exactamente. pero non fala do Non horario. Non fala do horario. Aquí o que facemos é meter o horario nocturno, distinguir que a partir de tal hora queda prohibido. Aquí parece que queda... Quero dicir porque, por normativa de ruidos, hai un decreto, o reglamento de ruidos, que xa di cal é o horario nocturno e di cal é o horario diurno. A ver, que se queremos puntualizar e deixarlo moi claro, non hai problema, porque non é así, pero sei que regulado está. Este apartado 3 é recollido do Real do decreto 320/2002. É recollido dese decreto. O que facemos é incorporar a ordenanza. O que digo é que aí considérase gravosos os citados comportamentos que teñen lugar en período nocturno. Se o período nocturno sí está regulado. Ahora, se se considera que o mellor pode dar lugar a confusión e deixar unos concretos non hai problema, pero eu entendo que xa está regulado. Pero bueno, é unha interpretación miña que entendo que sí, que está regulada, que non necesitaríamos meter máis. Este tipo de comportamento está regulado xa. Incluso Pero se hai dudas, incluso o arquitecto recomenda a inclusión na ordenanza. non hai problema. Por eso, Quero recordar que aí fala do horario nocturno, e que o horario nocturno está regulado xa en ruidos. Se non recordo mal, estou lendo, o horario nocturno é de 10 da noite e 8 da mañá. non, de 11 da noite a 7 da mañá. O artículo 4, o comportamento nocturno do decreto 320/2002 de 7 de novembro,
porque se aproba o regulamento que establece as ordenanzas tipo sobre protección da contaminación acústica, establece no artículo 26, 1.4, comportamento nocturno, entre 10 da noite e 8 da mañá queda prohibido cantar. Pois, entonces é ese horario, non horario nocturno, é dicir que cando se fala de horario nocturno xa está estipulado na lei. Pero bueno, pois se houbera lugar a dudas en queremos escribir, non hai problema de escribir. O único que se trata é incorporar este apartado 3 a nosa obra. Alguna intervención máis? Vale. Votos a favor, pois, deste punto? Unanimidade. Queda aprobado, pois, por unanimidade. Seguinte punto. Proposta de aprobación se procede do incremento do importe consignado na partida orzamentaria correspondente á productividade. Pasa o secretario a dar unha frase. Este era un punto pois casi común nos plenos da legislatura anterior, debido á accidentalidade na que se encontra o Concello. Entón, trátase de que o diñeiro que non se consume por non ter o secretario titular aquí, pois que se incremente na partida de productividade. Entón, hai un aforro mensual de 2.528,79 euros que, sumando os meses de maio, xunio e agosto, sumaría un total de 10.115,88. Traes a pleno a proposta de incrementar a partida orzamentaria 920.150 de productividade en esta cantidad. Intervencións, se quedan realizar. Si, eu quero facer unha. Como ben dixo o secretario de Rectores, ten unha proposta que xa se traía antes, evidentemente. Nós estudamos neste período de accidentalidade, pois un tempo quizás o mellor máis largo do que se debería, pero tamén é verdad que a nosa idea de seguir era a principio de legislatura, que quizás é o momento máis oportuno, porque todos sabemos que cambiar unha persona como o secretario de Retor no Concello, pois sempre trae consigo unha problemática, retrasos en expedientes e todo eso. Entendemos que o principio da legislatura, se hai que corregir esa situación, pois sería a máis axeitada. Entonces, nós é unha proposta que facemos, que esa accidentalidade que ten que ser excepcional, evidentemente, pues, bueno, que se corrixira en canto o vexa o goberno actual conveniente. Nós vamos a aprobar isto porque evidentemente é algo que viñamos facendo nós, pero bueno, facendo ese inciso. Moi ben, votos entón. Queres? Sí, nós tamén vamos a votar a favor do punto, porque como ben di Pepe, era algo que se viña facendo. O que pasa é que tamén a mellor que nós non facíamos antes, hasta que salgan os decretos das productividades non sabemos a onde van a parar as productividades. Entonces, a mellor se foran entregando, se a productividade fora facéndose do mesmo xeito que se facía hasta ahora, non habería ningún inconveniente por a nosa parte, pero gostaríanos un pouco saber onde vai a parar a productividade e a quen vai a ir a parar a productividade esa. Sabemos ben o funcionamento do Concello e tamén podemos pensar que a mellor merecen máis uns que outros, unhas que outras, este tipo de cousas que o que a productividade, al final. Que queres que Nada, diga ao respecto? Ti non vas a saber, porque non estás dentro, terás de que fiar claro, dos que estamos traballando e logo da productividade. Isto é implementar, al final. Daremos vos razón, claro. pero pois como facíades vos, faremos. Sí. Alguna intervención máis a este punto? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Queda pois aprobada por 7 votos a favor. Queda aprobado incrementar a partida orzamentaria 920/150 de productividade na contía de 10.115,88. 10.115. 6. Sí. Moi ben, pois queda aprobada por 6 votos a favor esta partida coa correspondente transferencia de crédito entre aplicacións da mesma área de gasto ou que afecten baixas e altas de créditos de persoal. Esta modificación de crédito vaise financiar con cargo aos emolumentos de postos do posto de traballo de Secretaría de Intervención non consumidos durante os meses de maio, xuño, xullo e agosto de 2023. Ben, procedemos ao punto quinto. Proposta de aprobación se procede da modificación orzamentaria 10/2023 na modalidade de suplemento de crédito financiado con cargo ao remanente líquido de tesorería por importe de 106.749,99 euros. Donlle paso ao secretario interventor. Vale, este é unha modificación de créditos na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería. As partidas implicadas é a 136.25 de mobiliario. Por algún motivo quedounos a cantidad de 50 euros polo que non podemos pagar factura desas taquitas. Entón, bueno, trátase de incrementar. Algo pasou aí, mal calculamos. A seguinte é 133.209 de Canon. Esta é para pagar a empresa que xestiona a PIANA, a empresa que xestiona a Ruas Peonís, as multas. A 162.13 é maquinaria, instalacións, utillaje, isto é depuradoras. Aquí cobra Roidisa, Tecnomac, consúmese bastante nesta partida. E 161.130 de retribucións básicas, isto é para a contratación de personal, neste caso fui un PO 3 meses. A 231.207.0706 tamén é maquinaria e a contratación de atento para personal de servicios sociais, porque hai personal que está tocando xa un límite de contratación. A 3.412 tamén de edificios, de construccións e colexios, a gardería, aquí cobra gas porteño, cobra lar, cobra bebé, son consumos dos colegios. 318.480, aquí trátase de incrementar a partida para festexos e festas. 391.480, a familias e institucións sen fins de lucro, deportes, axudas para incrementar esta partida, para fútbol sobre todo. 912.226.01, atencións protocolarias, estamos en negativo e convén incrementar unha mínima esta partida, 2.500 euros depois. 920.160, Seguridade Social para a contratación do operario que antes mencionamos. 920.202, arrendamentos de edificios, aquí sobre todo nas eleccións, todos os locales son propiedade municipal, menos a 4A, a Anchoa. Entón temos que pagar alquiler este local. Entón convén incrementarlo como mínimo en 500 euros para que nos vaya a salir ese precio. A 920.220.01, prensa, revistas, estes son libros e suscripcións. Pois estamos en negativo, convén tamén incrementar un mínimo de 5.000. 920.626, equipos, procesos de información, aquí é onde temos ordenadores, toner, entón está tamén moi xustiña para acabar o ano. Esas son as partidas que se traen, van a ser financiadas co remanente de tesorería. O remanente de tesorería
O remanente de tesorería que salió da liquidación do exercicio 22 foi de 1.578.199,98 e desta cantidad dispúxose 1.159.664,96, por lo que hai cantidad suficiente para financiar esta proposta. Intervencións, pois. Nos aquí neste punto. Aquí vamos a estar, entendemos que son decisións do goberno, necesidades, entonces, competencia máis que nada nosa, non? Entonces, o noso voto é unha abstención. Alguna intervención máis? Sí, nós tamén nos imos a ter por unha razón moi parecida e aparte porque, bueno, no mellor hai partidas que deberían ser un poquinho máis justificadas, como son un aumento de 25.000 euros para festejos. Debería que ver por que nos ao cargo de antes ou respecto se vai haber máis festejos ou se os festejos que hai legales, non? Pero bueno, vamos a ver, igual que os 10.000 euros a partida 480, non? No botón, que non se che escoi. Non, pasa que o botón está. A de deportes, 341, a de deportes. Sí, a de deporte, sí. Eses 10.000 euros para que se prevé, por que se incrementa esa partida, non? Porque, bueno, aí hai unha partida que, bueno, estaba a Sociedade Deportiva Fisterra, estaban veteranos, estaban tamén a Asociación Rapé Collóns, que tiña aí a súa partida de subvención. A que se debe o aumento dos 10.000 euros? Pois esta partida parece ser que a Sociedade Deportiva Fisterra recibiu unha promesa, al menos eles o din así, promesa ou chámale como queiras, un compromiso por parte da anterior corporación deses 10.000 euros. Entón, nos presupostámoslo aquí para telo presupostado e para ver realmente pois, o que vamos a facer, si vos diredes, si tiñades ese acordo, si non, si como é, probablemente pois, nunha comisión de asuntos xerais vos convoquemos para tratalo e non aquí, pero iso foi o que nos trasladou e nós, pois, lóxicamente, a Sociedade Deportiva Fisterra é moi importante, para Fisterra para nós tamén, e intentamos dotar esa partida para tela aí, dotada. Vale, si se me queda aclarado. De todas formas, é verdad, pero quedou pendiente a modificación do convenio, porque realmente a partida que se estaba dando de 20.000 euros era en base a un convenio que tiña o Concello asignado con eles, onde aparecía esa cantidad, e claro, non ten sentido o de meter agora no presupuesto, non ten problema ningún, está aí, cando se faga a disponibilidade dela, pois está, non? E a idea era de modificar o convenio no sentido de que se iba a incorporar a sección femenina de fútbol, entonces evidentemente nos íbamos a apoiar esa idea do que é o equipo de fútbol e apoiar económicamente, evidentemente, ao abrir unha sección nova, incrementanse os gastos, non cabe duda, non? Pero eso evidentemente pasa pola modificación e sinatura e aprobación do correspondente convenio, bueno, porque o que está ahora evidentemente non sirve para eso, ten unha cantidad diferente, pero bueno, está ben, se era para eso, pois sí. Ben, alguna intervención? Sí, nos vamos a votar a favor da modificación de crédito, ainda que sea unha cousa do goberno, é algo que viñemos facendo. Nos sabíamos tamén que o orçamento era bastante xusto no momento que os traballamos, sabíamos que íbamos a ter que facer isto a hora de co remanente ao largo do ano, non? O que si nos gustaría saber, xa nos enteramos agora do que pasa co Club de Fútbol, si que estamos de acordo co Pepe, co PSOE, porque sí que hai que asinar un convenio novo co clube. Aparte de que se una a sección femenina, hai unhas cousas que non se estaban cumplindo no anterior convenio, que se poden quitar ou se poden cumplir, non? Pero hai outras como a publicidade nas camisetas, non? Que eran propostas das que faláramos, por exemplo, nas sesións, nas categorías infantiles que levaran todas as camisetas Concello de Fisterra, que cos equipos juvenis femenino e senior masculino que poideran eles buscar patrocinio en outros lados, pero esa era un pouco a idea, non? De cambiar un pouco o convenio para a creación por parte entre o clube e o Concello dun torneo de verán, que podría ser nas festas do Carmen ou
buscar unha data destas, pero bueno, sempre que se fora a facer, claro, non? Sempre que se fora a levar adiante. E por das festas, como levábamos nós, cal é a partida de festas que se incrementa? Porque festas non apareceu ninguna máis, non? Entonces, para subir a partida, tuvosille que incrementar a partida a unha festa. Quedaba xusta, mellor, no orçamento cando... As festas son as mesmas, pero quedaban xustas, xustísimas, sí, non estamos facendo ninguna festa máis. Non, eu de momento non celebrei nada. Entón, hasta aquí, tedes algunha intervención máis ou non? Entón vamos a proceder a votar este punto. Votos a favor? Entonces, anotaste de quen es? Claro, si un vai a hacer esa alternativa, votos en contra? Abstencións? Como quedou? queda aprobada por 4 votos en favor. Vale, pois aprobada por 4 votos a favor, 7 abstencións. Moi ben. Punto número 6. Proposta da Alcaldía e Presidencia sobre retribucións dos cargos públicos e a adopción dos acordos que procedan. Bueno, pois en este punto volvo a propoñer ao Pleno da Corporación que me recoñeza a dedicación total que estón facendo, pero co cobro dun 95%. Aínda que a dedicación é o 150%, solicito o 95% pois por motivos propios do meu despacho, efectivamente, para non ter que pechar e para que podan continuar os traballadores desenvolvendo o traballo que están realizando. Para o desempeño destas responsabilidades corporativas, polo cal solicito a día de hoxe o seguinte importe: 44.140,81, que é o 95% de 46.464 euros, que lle corresponde a un municipio de 1.000 a 5.000 habitantes, como a Fisterra. Este importe será bruto e a él se lle descontará o porcentaxe do IRPF que me corresponda e as contas da Seguridade Social tamén correspondentes. É un importe anual que se distribuirá en 12 pagas mensuais e 2 pagas extraordinarias que se percibirán nos meses de xuño e decembro. Isto é o que solicito. Intervencións? Pois non intervención. A nosa postura neste asunto creo que quedou suficientemente claro o exposto na anterior sesión plenaria. Por suposto, non houve ninguna variación ao respecto de ninguna negociación pola parte que lle compete ao asunto, salvo intentar facer ruído nas redes sociais, que a verdade non somos para que non. De todas formas, e debido á reiteración da proposta da alcaldía, creo que é o momento de que os veciños saiban o ofrecemento que este grupo e eu personalmente lle fixemos ao seu grupo e a vostede, nunha desas reunións que tivemos. É que vostede mesmo declinou sin pensar, xa non momento. A proposta foi a seguinte. Pode acabar despois. Diga a proposta. Señora alcaldesa, pode vostede xuntar forzas, facer un goberno con 8 de 11 concelleiros, un goberno forte, estable e con futuro para o noso concello. Un goberno no que se respete a opción mayoritaria dos fisterráns, era que vostede e o seu grupo forme parte polo ben de Fisterra. Desta maneira, entre outros moitos asuntos, trataríase o tema que tanto lle preocupa, como é o tema das dedicacións, e poderíamos negociarlos e chegar a un acordo. Como ben dixen antes, esta proposta foi declinada no mesmo momento, porque vostede quere de nós quere todo, sin dar nada a cambio, non quere, non sei, a negociación establecida entre Timor e Xeo nese aspecto é cero, non hai negociación ninguna. Eu si lle planteo unha oferta e declinou xa no momento, non sei que lo penso. Pois ben... Non sei cal é esa oferta que dis.
Vale, si queres volver a repetir. Claro. Sí, vale. Nunha desas reunións que tivemos, das cosas me chamabas o día antes, eu ofrecinlle a posibilidade de facer un goberno forte, con 8 de 11 concelleiros. E dixenlle, o tema da dedicación é un problema agora mesmo, para vostede. Entonces, eu a ti no seu despacho, haré unha alcaldía, non ofrecín facer un goberno de 8 persoas, dos 11 concelleiros, un goberno forte. Vostede dixo a mí, non, é que eu son alcaldesa. O sea, non hai máis opción. Pero ti que me ofrecestes así, ofreces un goberno de 8 de 11. No, eu é que estou expresa moitas veces, traballo moitas horas. 5 máis 3. Eso é que me propoñías. A nosa proposta, rechazaste xa no mesmo momento, non? No, é que non o oín. Dígame, por favor, que non sei cal é a proposta. Non sei que me propoñías. 5 máis 3. É que... É cal era? 5 máis 3 son 8. Un goberno forte, estable, próspero para Fisterra. Pero presidido por Que non... Presidido por A forza mayoritaria que dixo xa desde o principio. Se o dixo, na forza mayoritaria. por ti. Presidido por ti. Por razón favorito, sí, por os 1200 votos. Pero sin cobrar, non? Por os 1200 votos que tuvemos. De todas formas, como xa a declinou no mesmo momento, e como a toman a mesa, os vecinos non a tomaron a mesa fai 2 meses. É unha actitude un pouco vacilona, bueno, pois non importa, non pasa nada. É que non fostes claro comigo nunca tal como está sendo agora. En ningún momento. Vale, Que pois, declinaría, vale, agora érelo. ahora están sendo diante de todos os ciudadanos. Exactamente. Para que escoitan polo menos que a nosa actitude non é un non sempre cerrado, que non somos cerrados, non. Nós temos unha proposta, a proposta que a xente elegiu. Entón, nós fixemos a proposta. No meu despacho, a min ofrecésteme a posibilidade que contemplara eu a posibilidade de dimitir. Esa foi a tua palabra. Sí. Iso, pois, dimite. Dixestes contigo no meu despacho. Dixestes ti, Antón, te dixesteme, vos o que queredes é que eu dimita. Esas son palabras túas, eu esa palabra non a uso, porque xa non a uso nunca. Antón, sí, pero falo do anterior pleno, cando te chamei 2 días antes. Eu esa palabra non a uso e dudo moito que dixera iso. Dudo moito que dixera iso. Dudo moito que dixera iso. Pero non ten maior importancia. De todas formas, eu estou remitindo a nosa oferta. A nosa oferta, se tanto se preocupa este punto, e vai seguir traendo, bueno, pleno tras pleno, pois eso é o noso ofrecemento, non? Que xa o dicen en privado e que ahora diante de todos os vecinos e veciñas, pois que tamén que sepan que non é un cerrado. Vostede quero todo, tendo 3 concelleiros. De todas formas, eu o que lle digo é aproveita a oportunidade, porque ten 500 votos, outros con 1200 non temos esa oportunidade. O sea, sea con dedicación ou sen dedicación... 723. Por favor, podemos falar todos os concelleiros? No, pero as matemáticas son 700. Podemos falar... Este é un acto, a corporación local é a que ten a palabra. Sigue, Luis. Sí. Corrixo, 700 e algo, non 500. Trabuquinho. Perdónalo. Eso, que unha vez declinado o procedimento, volvo a facer sen ningún tipo de... Bueno, como unha oferta para o ben do municipio, non para o ben de todos, un goberno forte para os próximos 4 anos. Se tanto lhe interesa isto, despois sería tratado, sen ningún tipo de problema. O que non vamos a chegar aquí é letras, a levantar a mão os 11, ou polo menos o noso grupo, e a chantar. Non, eso non vamos a facer. O sea, estudiar ofertas, se a que estudiar, nós estamos abertos a negociar, incluso esta é a oferta que eu lle fago ao vosso grupo. Por a vosa parte, hacia mí, nunca escoiten nada. Non houve ningún tipo de ofrecemento, ninguna negociación. Mais que, non sei, ninguna. Cero. O sea, aproveito a oportunidade que outros con 1200 votos non a temos. É unha oportunidade única. Alguna intervención máis que tengas? Bueno, eu quería, sobre este tema, reiterarme no que dixe no pleno anterior. Aquí os grupos, nos últimos 8 anos, cobráronse 2 dedicacións. Tiñan maioría absoluta para poder aprobalas, e así o fixeron. A pesar de todo, o PP decía que un alcalde ten que ter un sueldo, debe cobrarlo, e digno que o cobre. E tamén lo apoiou, sin necesidade do seu apoio.
Sin embargo, agora nós non o merecemos. Si o merecía, quen non necesitaba do vosso apoio. Con respecto ao PSOE, vou dicir o mismo. Nos anos anteriores o PP tiña maioría absoluta, non necesitaba tampouco o apoio de ninguén. Sin embargo, o PSOE tamén decía que un alcalde debe cobrar porque é digno que unha persona como un alcalde cobre polo seu traballo. Non necesitando vos o PP ou votos do PSOE, tamén o PSOE os otorgou. Sin embargo, nós, que somos alternativa dos veciños e debemos ter algún tipo de peste sobre nós, non temos nin merecemos o apoio nin duns nin dos outros. Uns din que, bueno, apoiaríamos se nombramos alcalde. Bueno, está ben. E os outros dinos, neste caso o PSOE, que non creen nas nosas políticas. Sin embargo, apoiaron a proposta do PP dos sueldos sin necesitala. Non creo que tampouco creesen nas políticas do PP. Pero, bueno, neste punto estamos, así seguiremos. Non vamos a ceder, non vamos a abandonar, vamos a seguir traballando por Fisterra, vamos a facelo o mellor que podamos, e así o estamos facendo. Facer cousas, traballar e lutar por Fisterra, que para eso estamos aquí. Alguna intervención máis? Bueno, como ben dixo o concelleiro Francisco, non hai nada novo, non? E hai que crear maiorías que nos permitan gobernar e que nos permitan ter as dedicacións que fagan falta. E para iso hai que falar. Pero non hai que falar 2 días antes de o pleno, vale? Hai que falar. É unha cuestión programática, non é outro tipo de cuestión, non vos confundades, non é outro tipo de cuestión. O que pasa é que nós entendemos que vostedes teñen 3 concelleiros, vale? Entonces, con 3 concelleiros que teñen, non poden pretender levar un presunto programa, o miño programa, adiante, porque non é viable, non é viable. Entonces, teránse que apoiar en a gente nós. Pero claro, eu a este señor, no seu día, 2 veces, tivemos que facer unha cuestión programática donde había cousas deles, había cousas nosas. A nos gustábanos todas as cousas deles? Non. A eles todas as nosas? Tampouco. Vale? Pero, si queremos formar unha maioría que nos permita tomar decisións deste calibre ou de outro tipo, pois temos que apostar e polo ben do polo, polo ben de Fisterra, temos que traballar e xuntarnos. A primeira vez fixemos, na segunda vez, aquí o bloque meteunos nun brete porque quería aumentar as súas competencias e, pois non sei se algún que está aquí, probablemente o señor Traba recorda que non chegamos a un acordo hasta o mesmo día do pleno pola mañana, vale? E tuvemos que firmar eso, por qué? Porque entendíamos que tiñamos que ter esa maioría, senón non podíamos facer nada. E gustoume a mí firmar eso? Non. Non, porque eso que estábamos firmando a maiores non era do noso agrado. Pero había algo máis grande, que era gobernar, vale? Entonces, hai que lutar por esas maiorías, para hai que falar, hai que sentarse. Permítame que o corte. Eu ofrecí que entrar a gobernar con nós a vostede e ao bloque. A quen me ofrecí, ten razón Luís, o PP me ofrecí, non falei con eles, porque consideraba que tiñan unha gran diferencia de votos con respecto a nós, e que iba a querer ser o alcalde. Pois hai que seguir falando. Na esquerda, a máis votada é a alternativa dos veciños. Usted declinou, non sei que agora tanto alardea, usted declinou, dixo que non a esa posibilidade. E Cuca tamén. A proposta de que vostede fora o alcalde. E iso sí que é negociar. Non é usted alcaldesa ahora. Sí, son Siga alcaldesa. traballando, siga traballando. Exactamente, sigo traballando. Por eso, quede moito que traballar. Claro que sí. Sobre todo, siga traballando, ese é o traballo, conseguir esa maioría. Claro que sí. Vale, córtolle porque como non aporta nada novo, vamos a... Vale, interven Cucasa. Vale, volvo a repetir, como se dixo xa aquí, non é nada novo, non xa temos unha postura tomada sobre iso,
É un orgullo para nós que o PP non quera facer con nós un goberno forte de 6. É un orgullo para nós que non quera contar con nós. Bueno, sí que dijo que tamén, xa xo dixen aquí outro día cando falamos, son consciente de que isto é política, o que é non hoxe, mañán pode ser sí, pero necesita de falar, de intentar convencer a outra parte ti intentar convencer de algo a eles, e ao final a política non a fixemos nós, eu non a fixen, non a fixemos os que estamos aquí, xa estaba feita cando nos chegamos. A mellor nesta non che sale, non que foi o que che dixen eu, pero eu pensaría que debería seguir falando. O noso voto vai bater agora, vai bater cando presentes a proposta da dedicación. Nós podemos ter algún erro e algunha vez non votar a favor dunha dedicación, non? Ou de algunha dedicación. Eso non ten que ver para que sapemos corregir os erros e que a partir de un punto que votemos a favor das dedicacións sempre que sepan que estean justificadas e que non estean moi abultadas, non? Seguimos mantendo o mesmo que falamos, que dixemos no último pleno. Moi ben, gracias. Pois vamos a proceder á votación do punto. Votos a favor? Votos en contra? Vale. Queda, pois, non aprobada. E agora vamos a facer un discurso. Pois ben. Este é o costo. O día 17 de xuño fun investida alcaldesa polo pleno da corporación. O día 7 de xullo, o mesmo pleno, cos votos en contra do PSOE e o PP, negóuseme a asignación salarial ao cargo. Hoxe, 3 de agosto, despois dun mes e medio traballando con plena dedicación para o Concello, a xente está portándose educadamente, non vexo que teña que haber ningún problema. Digo que hoxe, 3 de agosto, despois dun mes e medio traballando con plena dedicación para o Concello, o Pleno, cos votos en contra do PSOE e do PP, volve a negarme a asignación solicitada. Tiña tan claro, como vedes, que xa trouxe un discurso preparado. Don José Manuel Traba Fernández do Partido Popular foi alcalde de Fisterra durante 12 anos, cobrou sempre, desde o primeiro día, a súa asignación de alcalde e sempre obtivo os votos a favor do PSOE. Hoxe, concelleiro desta corporación, volve a negarme a asignación salarial. Don José Marcote Suárez, do PSDG-PSOE, foi alcalde de Fisterra durante os últimos 8 anos, cobrou sempre a súa dedicación de alcalde e sempre obtivo o voto favorable do PP. Hoxe, concelleiro desta corporación, volve a negarme a asignación salarial de alcaldesa. E seguides, ambos, todos, seguides dicíndome o mesmo que me dixestedes o día 7 de xullo. Nós, sí, ti non, porque non nos dá a gana. Unha vez máis, non aprobades o salario da vosa alcaldesa, sí, da vosa alcaldesa. Eu non son quen para darlle leccións de política a ninguén, pero o millor de honestidade, sí. Isto que facedes non é facer oposición, isto ten outro nome. Chámase revanchismo, un revanchismo que non descarto que albergue sexismo. Sabedes que estades causando un grave perxuicio, a min dende logo, pero tamén ao vosso pobo de Fisterra, polo que isto representa, pola repercusión dos vosos actos e da vosa connivencia política en pro do revanchismo político, en pro do sexismo, en pro da humillación da persona que nestes momentos vos representa, en pro da desvalorización do traballo e da dedicación que cada día emprego nesta casa pero para o beneficio do Concello. Tedes un comportamento inmoral, un comportamento carente de coherencia política, primando esa dobre vara de medir que con tanto garbo utilizades. É difícil entender como persoas con eses manifestos resentimentos poden prometer dende a oposición traballo, honestidade e xustiza para os veciños, cando sodes incapaces de entender a gravidade da vosa decisión e a repercusión dos vosos actos, que por certo vos delatan. Unha vez máis quedades retratados neste órgano de máxima representación municipal. Compráceme oír os vosos votantes, que me din que sinten vergoña do que me estades facendo,
porque nisto estades solos. Continuo o camiño de dedicación como alcaldesa, con moita ilusión, traballando para o Concello, e maniféstome preparada para lidiar con todo isto, para lidiar con vos. Mañán ás 8:30 estarei no Concello traballando para todos, para vos tamén, concelleiros sen principios nin moral. Continuamos o pleno, vamos ao punto 7, resolucións ditadas pola alcaldía para o coñecemento do pleno. Dase conta das resolucións que van da número 2023-G003-160 ata a número 2023-G003-396, que é de convocatoria deste pleno. Alguna intervención? Alguna intervención que queirades? Sí, no decreto 340 entendo que hai unha simplemente un erro sin maior importancia, víctima do corte pega. É o decreto de socorristas. O decreto de socorristas faz referencia á lista de técnicos de turismo. Corte pega. Está ganando usted os 100 euros do pleno, José Manuel. Eso sí. Intentaba ler todos os decretos antes de firmarlos. Ainda así, pasouse algunha vez. Fai moi ben, que algún xa se lle pasou, xa se lle colou mentras estaba aquí, no meu sillón. Fai moi ben lelos todos. Somos humanos, equivocámonos todos. O pleno das fronteras. Exacto. Alguna intervención máis que queirades? Vamos ao seguinte, punto 8, robos e preguntas. No. Concluído. Por aquí. Pois antes de robos e preguntas, concluído o examen dos asuntos incluídos na orden do día e antes de pasar a quenda de robos e preguntas, poño porque así o considerei a hora de recibir determinadas suxerencias de veciños e de ver tamén as necesidades un pouco do Concello. Propoño crear unha comisión informativa máis, unha comisión informativa de asuntos xerais. Xa falei con vos, non sei se a ti Cuca xo dixen, non, porque creo que o decidín despois do día de falar contigo. Pois unha comisión de asuntos xerais para tratar antes de vir ao pleno determinados asuntos, porque a vista de todo isto, se viñéramos asuntos directamente ao pleno, pois tardaríamos 7 plenos ou 8 en resolver. Entonces faríamos esta comisión, eu propóñoa, e trataríamos asuntos xerais pois de especial relevancia para o Concello, para que eu pudera tratalos con vos, a corporación, para que logo viñeran ao pleno xa un pouco máis pulidos e máis tratados, para que non digades que Entenderche mal o outro día, entón, eu pensei que sustituías a de urbanismo e creabas... Sí, pode ser, o que pasa é que como estaba xa na orden do día do urbanismo, non a cambiei. A do urbanismo queda aí e facemos a de asuntos, serían 3. Sí. E o primeiro que toca é votar a urgencia. Se declara urgente, trátase. Vale, pois entonces vamos a proceder a votar a urxencia do punto, se así o considerades, ou queres intervir, Marcote, que che vi levantando a man? Sí, porque, bueno, para votar a urxencia ou non urxencia, o primeiro temos que falar sobre a posible urxencia.
eu realmente non lle vexo ausencia, é dicir, isto podemos facer perfectamente no próximo pleno, miralo mellor, porque isto foi así moi... Que eu xa quero tratar algún punto despois deste pleno, pois na semana que ven. Un pouco repentino, creo que a creación desta comisión merece un pouquiño máis de estudio, é unha opinión. Pero, permíteme, é unha opinión que non ten sentido. O sea, pídovos, o sea, decides que vos chamo de antes, pido que se pague esta comisión porque a semana que ven xa vou a convocar un asunto que me parece de relevancia para o Concello. Pero bueno, espero que na votación os demais o vexan diferente. E se non sale, pois bueno, virán a pleno directamente as miñas propostas sin traballalas con vos. Este é un ofrecemento máis ben que vos fago para que participedes dos temas de relevancia do Concello. Intervencións? Pásase a votar sobre a urxencia do punto para logo votar o punto. Votos a favor da urxencia para incluir o punto? Unanimidade. Vale, queda por unanimidade acreditada esa urxencia para ser incluído este punto. Entón, o punto que quero incluir, pois xa o dixen, é a comisión, unha comisión informativa máis, para poder eu tratar con todos os grupos políticos, pois esos temas que de relevancia para o Concello, para que logo cada vez que haxa un pleno non digan que os chamei pois, no momento. Entón, a comisión sería unha comisión especial de asuntos xerais, estaría integrada por a presidenta da corporación, 3 membros do Grupo Municipal do Partido Popular, un membro do Grupo Municipal Alternativa de Veciños, un membro do Grupo Municipal do Partido Socialista e un membro do Grupo Municipal do BNG. Todos os grupos remitirán a través do seu voceiro un escrito no que designen os nomes dos concelleiros que formarán parte da comisión en representación do seu grupo. Poderá designarse de igual forma un suplente para cada titular. Algunha intervención queredes facer? Procedese pois a votar este punto sobre esta comisión, sobre a creación desta comisión. Votos a favor? Vale, pois queda aprobada por unanimidade. E agora vamos a robos e preguntas. Hai alguén quere intervir? Cuca? Vale, interven entón o voceiro do Partido Popular. Sí, bueno, teño unha serie de preguntas, non? A primeira delas, para a poda do paso marítimo de Sardiñeiro, supone que se pediría o permiso de costas, non? Contesto agora directamente, sí. Por suposto que quedou abraiado das condicións na que estaba o paseo marítimo, ao tratamento das dunas que eran silveiras, non daban crédito a como podemos deixar eso aí, que a única actuación que se facía era un desbroce como se fora un monte, un camiño de monte, cando é unha duna a que eles dixeron facede o que queirades porque aí xa non hai plantas de dunares. Eso é unha silveira, é un pozo de sacar de todo o que podades, é decentável. Sí, facía falta. Vale, Xeso. A segunda, vai-se dar algunha solución á ocupación por parte das autocaravanas de espazos públicos, como por exemplo o que está na Rúa Alcalde Fernández? Calquer exemplo, vale. Pois, vamos a ver, a comisión, eu como non son dictadora, pretendo que esa comisión que acabamos de constituir agora para asuntos xerais trate como primeiro tema as caravanas. Fisterra non ten unha ordenanza de caravanas, eu desto falei algunha vez con Cuca, que ele estaba traballando unha, Pepe José Recote tamén outro día díxome que estaba traballando tamén, e nós tamén estamos traballando nunha. Entón, ese é o primeiro tema que quero para esta comisión, que traballemos conxuntamente este tema. Lóxicamente, é a confección da ordenanza, buscando espacios, buscando, esas cousas que todos sabemos que temos que facer e decidir, e espero que colaboredes. É
necesaria porque os espazos públicos están nos ocupando Sí, é necesario desde fai 20 anos, pero bueno, agora ten moita urxencia. Entón, eu vou a tratalo na primeira comisión que teñamos, probablemente a semana que ven. Procedemos en pleno. Continuamos. Vale, outras preguntas, como van as obras do pabellón municipal? Está tan mal como era de esperar ou moitos sobre? Non, está peor do que era de esperar. Esperábase unha cousa, para iso había un presuposto. Entón, bueno, unha vez que inician os traballos, desmontase o teito e, bueno, se ve que resulta que esas vigas non van a aguantar o teito novo. Co cal paralizase as obras, búscanse informes, búscase unha empresa que poda desmantelar, sacar esas vigas sin que caiga a construcción inteira, bueno, un papelón, sí. Se queres máis detalle, pasas, podes facer a inspección da obra, porque se ve, eu teño uns vídeos que ademais hasta poden salir na tele, porque a obra ten a súa envergadura, están sacando as vigas tal cual así, co teito, bueno, co teito ainda sin ca construcción do teito. Unha cousa de importancia, sí. Con moito peligro de, bueno. Sí, fai 2 meses tamén fixo unha visita, verdad, que estaba... Non, isto non te imaginas se non vas a ver. Outra, estáse cobrando a taxa aos postos do mercadillo municipal actualmente? Pois vou a derivar a Carril, que é o que é secretario interventor. Eu, como non vou a cobrar ali os puestos, a verdad que me pillas agora. Eso non o fago. Non vou ali ca carteira, non. Pois, lamentablemente sempre hubo retraso. Vimos, vamos cobrando a todo pasado, a ano pasado. Continuamos en esa... Pode ser que haxa un retraso, pero do ano 2010. O sea, relativamente... Agora que está próximo ao comezo do curso escolar, ademais da adecuación dos espazos que é necesario facer, como pintar, etc., teñen pensado repoñer o posto de Bedel no Colegio Mar de Fora? Sí, nos levábamos iso no programa, estamos facendo xestións, a ver o que saldrá. Agora en agosto as xestións quedan paralizadas, co cal xa te adianto que para setembro non vai a ser posible, porque non nos dá tempo. As eleccións foron en xullo, eu investiro ben, bueno, xa sabes que os plazos, pero estamos, sí, traballamos neso. Vale, vais a reforzar o servicio de policía local con algún auxiliar, porque estamos en temporada de verán, a poboación multiplícase, por exemplo, ano pasado creo recordar que sí que se reforzara con un auxiliar novo. Non sei se o teñen contemplado porque penso que fai falta, En principio, eu falei cos municipales, parece ser que ese reforzo teríamos que falar ca academia da Policía Local. Ainda non falei porque falamos con Protección Civil, entonces eles cúbrennos moita actuación. En principio, eu vou esperar unha semana, al menos, a ver como vamos, porque Protección Civil empezou a actuar para, ao mellor ainda non 10 días, e de momento, bueno, vamos indo. No momento que vexa un desbordamento de algo, pues claro que sí, hai que contratar. Reforzar o servicio de recollida de lixo porque estamos con contenedores cheos todos os días e ocasiona graves consecuencias para vecinos, hostaleiros, comerciantes, turistas. O sea, é unha imaxe bastante mala, verdad? Sobre todo na zona do muelle que están a rebosar seguido, entón sería importante, pois... Sí, bueno, en eso vou a pasar ao concelleiro, que ademais é que non leva, pero xa lle adianto que bueno, puxemos uns contenedores que había unha pila deles ali na Herbe de Xuxo, na Casa da Hermandade, porque estaban ali, porque non se podían recoller polo camión de lixo que tiñamos. Estes contenedores son grandes, teñen máis capacidade. Hoxe a noso equipo de servicios múltiples a pudo poñer algún, non sei se vístedes, pois hai algún aí en Fisterra, en Sardeñeiro creo que deixaron 2,
e aí estaban, tuvemos que adaptarlos para que o camión da basura pudera recoller. Aí estaban mortos con telarañas. Entonces, eso xa os habilitamos, xa vamos a ir distribuídos, teñen como capacidade como 1,5 dos outros contenedores. Non chega a 2, pero bueno, teñen unhas capacidades, son máis herméticos, menos, bueno, Pero xa están adaptados, non? Están adaptados, sí, adaptámonos nós, estaban ali mortos con telarañas, sí, nos pensamos en esa solución para darlle unha salida, xa sabemos que eran para a orgánica, pero resulta que o camión non podía collelos, e os camións da orgánica que había tampouco, porque eran moi grandes, parece ser, eso nos dixeron bueno, entón, pues adaptámonos con unha peza que unha pesa lle puxo para que puderan ser recollidos polo camión noso de basura. En eso están, xa se deixaron aquí no aparcamento que hai no Centolo, debaixo do Centolo, polo outro, polo Lara tamén, en Sardiñeiro deixamos 2, estamos deixándoos donde consideremos para aproveitalos, porque sí, había moita necesidade disso. E o reforzo tamén vai a explicar o Francisco Lestón. Sí, con respecto a eso, sí, nos tuvemos un problema, creo que hai 4 domingos. Bueno, non esperábamos tanta influencia de turistas tan pronto, pero bueno, hai 4 domingos, sí, desbordouse un pouco a basura nos contenedores. Bueno, iso tuvemos en conta e a partir de aí nós non facemos recollida os domingos, facemos recollida de lunes a sábado. Desde ese domingo, de 4 domingos, xa contratamos unha empresa auxiliar e ven todos os domingos a recoller o lixo a maiores do de que nos recollemos de lunes a sábado. Bueno, a veces non pode tampouco esa empresa auxiliar prestarnos axuda en algún domingo en concreto, por exemplo, este próximo se vai vir, pero o seguinte é imposible. Pois bueno, aí tenemos que traballar con o noso camión pagando as horas ou xa veremos como. Non o vamos a deixar sen recoller, evidentemente, xa veremos como facemos, pero vai ser con noso, porque esta auxiliar non pode. Bueno, ahora temos eso, creo que estamos traballando ben, solventado, como decía Aurea, ahora puxemos contenedores a maiores, e agora non estamos tendo ningún problema, excepto algún problema puntual, por exemplo, hoxe en concreto houve un problema. Están casi todos os contenedores sen recoller. Abriuse o camión, tuvo que ir a Santa Comba a repararse, reparouse de urxencia, pero cando acabou a reparación xa eran as 2 da tarde, e o camión este auxiliar que nos axuda, pois estaba traballando en Santiago. Hoxe non pudo ir. Entón, bueno, mañán van a empezar a 6 da mañán para poder recoller todo, van a traballar máis horas. Bueno, pois a veces hai que solventalo puntualmente como se poda, porque o camión a veces, bueno, non dá máis. Ten averías bastante continuas. Aí temos un problema, pero bueno, os camións son moi caros, temos que intentar... Mas que nada era solicitar un reforzo no servicio, non? Porque Pois sobre todo da temporada... temos ese reforzo, como che decía, temos reforzo tamén nos plásticos e temos reforzo tamén no papel, que ven un día maiores a semana, tanto un como o outro. Outra pregunta, vaise tomar algún tipo de medida ao respecto das acampadas en espazos públicos, como na Praia do Rostro ou na Praia de Mar de Fora? Pois, cando vos o digades, sí, que son non sei cantos de 11. Desas comisións sagradas. Pero se non, vais facer algún tipo de... Xa digo, eu xa pago estas comisións para resolver. Vale, eu comento máis que nada porque se me traes as propostas que me traes cando te reúnes comigo, entonces pues xa... Pero cantas veces nos reunimos, Luis? Que nos reuniramos cada viernes. Es que te me echamos. Por eso. Pues agora se che van a chamar máis, xa vas a ter a oportunidade de decir o que consideres. Chama as 9 para aparecer as 10. Outra pregunta, por que se suprimiron certas actividades para os máis cativos, como por exemplo actividades acuáticas? Como a de vela, por exemplo. Pois porque se ofreceron outras. Vale. Agora teño 3 robos para facer así. Pero estando
Vale, rogo tomen medidas o máis pronto posible para solicitar o arranxo do anaco de Beirarrúa semiderrumbado, que está na zona da Avenida da Coruña, donde a cruz de baixar. Antes de que poida ocurrir calquer día unha desgraza, porque non ten región interior e está en o aire. O sea, que está derrumbada, sabes a que me refiro, non? Pois mire, demos parte nos, por primeira vez a carreteras que non tiña conocimiento deso, e debido ao parte que nos fixemos, pois vallaron, fixeron unha actuación, e son eles que nos están facendo, pidemos unha actuación urxente, nós non podemos actuar aí, xa vostedes sabrán que o Concello non pode actuar onde queira. Xa puntualicei, solicitar o arranxo. Pois solicitamos máis, porque no momento que nos demos conta, chamamos o vigilante de carreteras e compareciu no momento ante a alarma que lle creamos. Está en eso, carreteras, sí. Vale, despois de moitos, outro rogo. Despois de moitos anos solicitando, creo que dunha vez debese ya encontrar a ubicación e poñerlle aos taxistas unha caseta digna para poder levar a cabo o seu traballo. Por tanto, rogo que se lle poña este Bueno, non sei se vostede falou cos taxistas, eu xa cheguei a un acordo con eles. Primeiro temos que, vostede sabrá que ese espacio onde están eles é de portos. Entón, primeiro temos que asinar un convenio que quedou sin asinar pola anterior corporación, que era moi urxente, pero non superon chegar a un acordo nin chegar a asinalo. Entón, nós estamos nesas, e logo poñeremos a caseta, e iso xa eu me reunín con eles. Vexo que vostede non falou recentemente con eles. Hoxe por a mañá, por exemplo. Pois foi con alguén que non lle puxo tanto. Non era con insinuación, eu simplemente estou facendo un rogo para que se dé solución, non... Pois esa é a solución. Vale. A solución é dicirlle sí, claro que o vamos a facer, pero non podemos facelo en casa allea. Cando teñamos ese convenio, nos vamos a facer, nos vamos a poñer. De comentar no rogo, encontrar ubicación e poñerlle. O sea, a ubicación pode ser aí ou pode ser en outro sitio. O sea, eu non estou dando non estou referíndome ao que vostedes están referindo, simplemente están dicindo encontrar a ubicación e poñer o servicio, que despois de moitos anos creo que... Sí, pois nós levamos un mes e medio e xa encontramos sitio e... Hai que asinar o convenio con Portos, que está sin asinar, punto. Creo que nada máis. Sí, isto. Gracias por iso. PSOE. Ben, podía facer varios incisos, pero vou facer un só. Sí, por favor, sí. Por alusión. Vale. Non vai ser necesitar isto. O vigilante de carreteras, se lle dixo a vostede que é a primeira vez que ten conocimiento do problema que había ali, mentible. Mentible. Documentalmente, o sea, da forma que hai que facer as cousas, as solicitudes na administración, non o mellor nunha cafetería ou outra. Non fai falta facelo documentalmente. Podo seguir? Siga, porque me está provocando a decir algo que non... Pode seguir? Siga. A AXI, nos seus sitios, dos seus propios, ten a potestade actual de oficio en canto teña conocemento. Calquera conocemento. O vigilante ven todas as semanas a Fisterra. Cando non é unha, son 2 veces. Non actuou nunca Pepe Tousán. Eso xa o sei. Fai 2 anos que está a cuidar da carretera. 2 anos fai dous. Tanto non fai, vale, igual. Todo ese tempo, desde o principio, tuvo conhecimento do problema. Ben, hai alguna máis con máis consistencia, quero dicir? Non, eso era o principio. Pois é un principio. Pois. Bueno, vamos a ver. Preguntas. En que estado de tramitación está actualmente o plan do Casco Vello?
no punto no que o deixastes ti a tu placer. Non chegou ningún informe máis, ni nada, non? Nada máis. Vale, vale. E o estado de tramitación da modificación puntual do plan xeral que tamén iniciamos nós? Pois está tal cual como ti quixestes. Nese punto ainda non lle toquei porque non chegou aquí de volta. Non digo que chegue, vou a tocalo e actuar. Non me refiero a eso. O trámite está no trámite no que ti o deixastes. Non creo. Sí, non sei... Non creo porque os plazos siguen. Aquí non... Bueno, é igual. Aquí non enviaron. Pois eso, se non enviaron ninguna contestación da Xunta sobre a tramitación, pois contestarme eso ya está. Ese che digo, está tal cual como deixastes nese punto. Teñen pensado seguir que Fisterra siga formando parte do destino turístico Starlight? Sí. Sí. Hoxe tuvemos unha reunión en Baio, Casamatos e eso. Digo porque vexo algunhas declaracións que me preocupan, non? Porque claro... Miñas? Non, do seu partido. Do meu partido. Vale. Porque en referencia á reparación do alumbrado do paseo marítimo fa referencia que ahora virá algún iluminado, non sei se os 17 concellos que firmaron somos 17 iluminados a falar do destino turístico Starlight. Quero recordarlle que ese é un acordo que tomamos 17 concellos da Costa da Morte porque é un produto turístico interesante para nós, que o podemos ter, porque se os podemos certificar, e que aquí neste concello, neste pleno, aprobouse unha declaración de protección do ceo nocturno que tuvemos que aprobar. Pero, Marcote, eso significa ter as luces do paseo estropeadas desde máis de 10 anos? Non, si non, creo que... Pois non só as arreglamos. Creo que non... As que estaban... Creo que non me estás entendendo. Non. A mí parece moi ben que as arregles, está perfecto. Entón, quero dicir que non fai falta facer referencia a nada do estilo Starlight. Arreglanse as luces, por certo. Formar parte do destino turístico Starlight. Non, mire, non me dé clases aquí de nada, porque non ten sentido, non vou a coller ninguna... Estou no meu turno, teño que... Si, pero vai ao grano. Quero dicir que podían haber feito o mismo, gastando os mesmos cartos e as luces estar certificadas Starlight. Nada máis. Iso pudo facer usted 8 anos antes. Pero usted, Starlight non existía 8 anos antes. 2 anos sí, un ano sí. Non existía, non? Un ano non existe fai un ano. Fai un ano que fixemos... Non, tampouco non fai un ano. É igual, leva usted fora do concello un mes e medio. Tuvo tempo abondo de facer Starlight e as luces starlinas. Non pregunto nada a Laura do pabellón porque xa preguntou. Non pregunte, non. Non pregunte. Pois mire, está claro que a obra do pabellón ten máis problemas dos que en principio pensábamos todos. Por iso nós tuvemos que reformar o plano, o proxecto 3 veces. E agora hai que volver a reformarlo. Esa foi unha ineptitud, pero total. Poñerse a facer algo con 4 patacóns. Algo que, ademais, que aí está a seguridade dos traballadores que están aí dentro. O proxecto non o fixen eu, Fallou, pero usted era quen mandaba facer. Eu era alcalde, non técnico. Pero usted era quen mandaba facer. Non se pode decir, faime aquí por 4 pesetas ou por 4 euros. Algo que se lle escapaba das mans. Non fai demais. Nos, ao proxectista non lle demos un precio. Non lle deron? Un precio. Entón usted foi tonto. Por qué? Porque usted deberá dicir que fai unha rehabilitación integral e non 4 salidas ali se quedan. E as vidas non as miraste. Se non saliron as vidas, a espuma que iba no teito que xa estaban temblando si quería amianto ou non, porque todos xa tiñamos que desalajar o suelo. Eso fan os técnicos.
Ou vai facer usted o proxecto de novo? Pero eu revisarei o proxecto, verei o que fai falta. Ante esa ruína que era, porque é unha ruína. Vai revisar usted o proxecto? Pois sí. Usted non revisaría o proxecto da súa casa, se fai unha casa? Non ten esa capacidade? Desde o punto de Eu vista... sí, eu teño-a. Pois que sorte que fiz terra que estou aquí. Usted sí. Sí, home. Eu, desde logo, desde o punto de vista técnico, non vou revisar o proxecto. Non revisa o proxecto. Casa. Pois claro, así che fui. Sí, en eso estou de acordo. Vale. Moi ben, continúo. Temos unha alcaldesa ingeniera. Temos unha alcaldesa interesada en todos os temas que toca. Como está a licitación do mercado? É normal, se preocupe. É o seu traballo. Como está a licitación do mercado? Que cobra. Seguindo o seu ritmo. No ritmo propio que lle corresponde. Está adjudicado ou non? Non, ainda non o adjudicamos. Vale. Non sei, non o adjudicou vostede que tuvo 4 anos. Eu levo un mes e medio aquí. Pero realmente falar con vostede resulta moi complicado. Moito, a mí tamén. Porque como vamos a aprobar e licitar unha obra antes de ter nin proxecto, nin nada. Claro, exactamente. A obra licitase cando xa todo feito, non? Claro, sí. Nós empezamos a licitación. Sí. E tú tedes 4 anos para licitar e eu teño un mes e medio para contratar, para facelo. Continúen. Non engañe a ciudadanía. Supoño que a estas alturas usted ten que saber cal é a diferencia entre facer un proxecto e licitarlo. Eu xa fai moitas alturas que o sei, José Marcos. Pois non parece. Non lle parece a usted que xa dixo que non entendía de proxectos? Eu sí. É o que deduzco do que digo. Unha pregunta sobre a festa da playa tiña autorización de costas? A mesma, tiña as mesmas autorizacións que todos os anos que se fixo. Que saca ahora, que quera ahora? Que eu recorde, mentras eu estuve, non temos ninguna autorización para a festa da playa. Fíxose a festa da playa como se fixo sempre. A mí non me pediron autorización para facela. Pedironme cartos. Bueno, a nosa vez. Pois, así mesmo se que digo. Oye, unha cosa, En calidade de que está a traballar o Juan Francisco Martínez Canosa, creo que é, non? Non se acorda. Juan Francisco Martínez Canosa non está traballando no Concello. Porque temos coñecemento de que está facendo labores no Concello e hasta onde sabemos non é traballo eventual, que obvio podía ser, digo que non, nin ten un contrato de servicios co Concello. Non está traballando no Concello, outra cousa é Juan Francisco, é coordinador do partido, e pode despachar comigo cousas no meu despacho que están horas abondas que non sei se usted as pasaba. Non, eu estaba na casa todo o día. Digo isto porque acaban de salir na prensa que por labores parecidas ou iguales, non sei, a oposición do Concello de Ponteareas metió o caso na Fiscalía. Non estou facendo amenaza ninguna, que non se me ocurre facer semejante cousa. Pero, mire, vostede acaba de dicir, parece que din, cando vostede teña probas fehacientes de algo, presente en Fiscalía ou donde lle parezca. Non se preocupe, mañá se va a aparecer. Podedes pedir ese servicio tamén cando viña Juan da Pinichota e máis significado. Cando estaba falando un día. O mellor ten as edades o cara de Bilbao. O que pasa que este é un concello, a Guarda Civil.
Prosiga. Por eso mismo veño, Pepe, porque hai categoría. Así as cousas están mellorando, pouco a pouco. Por favor, rógase que manteñan a compostura. E pídese ao público tamén. Fala vostede antes dun convenio con Portos, un convenio que xa hai tempo que está no Concello. Eu pregúntolle, vai a traer ese convenio aquí ao pleno para que o aprobemos en pleno? Vai solicitar un informe de intervención sobre as consecuencias económicas para o Concello dese convenio? Si, van a solicitar un informe, sí. E logo xa valorarei se ten que traer ao pleno ou non. Se non teño, non vou a traer. Vale. Porque son 3 de 11. Evidentemente, por eso eu digo. Teño necesidade, non vou a traelo. Pero si é que sí, claro que sí, vou a traelo e antes de traelo traballaremos con vos e leeremos e estudiaremos as veces que queirades. Pode levar a esa comisión que acabamos de crear. Exactamente. Bueno, ahora por rematar solamente vou facer un rogo. Vostede pode estar de acordo ou en desacordo cas decisións que se toman aquí, ¿no? Entre os concelleiros. En eso, evidentemente, ten todo o dereito do mundo, tanto usted como o resto que estamos aquí. Isto é unha cuestión de propostas que se votan e cada un vota libremente dentro da legalidade, evidentemente. Vamos votar cousas legales para iso está o secretario interventor, pero eso non dá dereito a menospreciar ou insultar o resto dos concelleiros, porque nós, polo menos o Partido Socialista, non somos machistas. Entendo que no Partido Popular tampouco. Decir, como dixo vostede, Entón, teño que chamar os explotadores. pois chamos que o que queira. Voulle dicir que, por favor, non nos insulte o que lle iba a pedir, simplemente non lle iba a pedir máis, vale, pero se quer seguir insultando, pois siga. O que lle vou a dicir é o que lle reitero. Non insulte a ninguén, que non fai falta insultar a xente. Usted sabe perfectamente que non ten nada que ver con machismo. Mire, a decisión que eu tome. non insultei a ninguén, non utilicei insultos, solo utilicei adxetivos calificativos, pero non insultos, É os insultos que son. Sí, nos sumámonos tamén o robo que está comentando o Porque portavoz do aquí neste Partido pleno, Temos que representar a este pleno, moción. por iniciativa deste señor que teño aquí ao lado, a la esquerda, tomouse aí o acordo de decirle a xente que nos está agora aquí, a mexos que estaban aquel día, de que hai que respetar esta institución, hai que respetar a xente. E non fai falta faltar o respeto a ninguén para defender cada un as súas posturas que son moi dignas. Cada unha as súas, que as súas, as nosas, pero eu creo que hai palabras que sobran. Xa, pero resulta que palabras dignas, a mí as vosas, en ese sentido, parecenme falta de dignidade política. Entón, así o digo, son adxetivos calificativos, non son insultos. Bueno, pois non use adxetivos calificativos na nosa persona. Eso non o pode privar o salario, pero o uso da palabra non a pode privar. Non a pode privar. Eu non llevo a poñer a usted ningún adxetivo calificativo. Non se preocupe que miña nai doume máis educación. Hai que demostrarlo. Sí, Siguiente intervención. van a estar os plenos tensos na legislatura. Eu invito a todos a facer yoga, é moi bo, relaxa e pode levar unha vida mellor. Eu antes tamén actuaba así desa maneira. Entón, eu tamén iba a preguntar por a licitación da Casa da Cultura. Xa dixeches porque non estaba. O que sí quero deixar claro que foi algo que se traballou moi duramente. Foi da nosa área, vale, foi algo que se traballou moi duramente. Do mesmo xeito que se vería un camión, tamén un funcionario fai mal un traballo e queda a cousa aparcada. Entón, tens que repetir, tens que ir mil veces a Diputación, tens que traballarlo, traballouse durante moito tempo, durante 4 anos, estuvemos a punto de perder a subvención, porque a primeira vez que nos la deron foi no 19, tuvemos que facer moita forza para non perdela, cando marchamos quedaba case listo. Eu quero dicir que se traigo a pregunta de como vai a licitación da Casa da Cultura tamén é para saber en que estado vai, tiña que presentar os informes a empresa que lle tocou a adjudicación porque tiña unha baixa temeraria ou algo así, e simplemente pregunto por eso, pero
O que quero deixar claro que nos 8 anos anteriores no goberno traballouse, e traballouse nese caso, o pabellón pudo pasar, nos proxectos pasan, o da Casa da Cultura tamén. O da Casa da Cultura tiña un proxecto inicial moi baixo que vou modificar, despois hubo problema coa Diputación, que o funcionario este de turno non se olvidou de metela, e quedou durante 2 anos fora, hasta que recuperamos a subvención. Digo que non se fixo antes porque houve problemas polo medio. Non digo que non tens que justificar de ninguna maneira, as cousas están como están, onde están. Eu levo un mes e medio aquí, vou facendo pouco a pouco, sin descanso, un día tras outro, horas. Te pregunto que a ti te vai contestar. Vale, Aunque me trata con respeto, merece o mismo respeto. outra pregunta é se teñen pensado facer o desbrose das pistas forestais dentro do programa do loito contra incendios. Sí. Estaba bastante alto, non? Nós tamén solíamos facelo tamén en agosto, normalmente non o fixemos antes de agosto, pero ainda se está a tempo. Nos pretendemos facer un continuo. Vale, entendo que nesta comisión de asuntos varios que falaches, que nos podes explicar a mellor o que tes pensado do cementerio, porque dixes na prensa leemos o outro día de que estaba xa mirando a posta en funcionamento do cementerio de Cabanas. Sí, a intención sí, xa falaremos. É algo que nos tamén nos interesa, bueno, vai por aí. Polas acampadas e as autocaravanas, tamén preguntamos se a Polilocal fixo algunha actuación ao respecto. A Policía Local? Sí. Fixo. Tomou nas caravanas, bueno, quero dicir que tamén as facían cando estábamos nós, cando as caravanas teñan as mesas fora, e as ve a Polilocal poden actuar, non fai falta que haxa unha ordenanza. Xa, pero pouco podes facer, ti sábelo, pouco podes facer. Agora faremos a ordenanza, cando vos queirades e teñades a ben, aprobada en pleno, e lutaremos, bueno, iremos en ese sentido, os campamentos e outro... Non se pode facer, pero un traballo da Policía Local. Traballo noso de ter a ordenanza e dotalos a eles da norma que poden utilizar para ter máis forza. Nos tamén íbamos a preguntar polas actividades do museo que hubo ano pasado, pero bueno, xa contestastes, que se puxeron moitas no sitio. Tamén queremos preguntar pola biblioteca, se se vai a dotar de persoal fixo ou se se vai a seguir traballando con voluntariado. De momento con voluntariado. Vale, sabes, xa o falamos, non? Sabedes que ao non ter personal fijo perdemos moitas subvencións da Xunta, entón sería bo ter persoal fijo. Xa sabes ti tamén, xa sabedes que para ter personal Non é ese o problema, sí. Non nos deixan, non é tan fácil. Entón temos que tirar de voluntarios, que por sorte temos. Vale, tamén teño rojos agora, que se desbrose a limpeza, que se limpe a baixada a mar de fora na zona da Insua, a que baixa por o que vai para o Bernadero, está bastante mal. Recollida. Onte estaban ali traballando, di o concelleiro. Non pasei por ali. Pois onte mismo. Vai 3 ou 4. Sí, cada día estamos nun sitio. Este sí que o vi onte, hoxe pudo estar feito, pero o desbrose da zona do Parque Biosaudable do Langosteira foi un... Sembrou-se ali un césped que ao final non serviu o césped, foi o cobradoiro, pois se un trébol, e agora está bastante alto, quedou todo nivelado o terreno, e se desbrosa queda bastante ben. Entón, só eso. Na zona de Vilar, tamén quedaba por rematar meter unha balaustrada ali que pediran a asociación de veciños que vai a usar a escola. É máis un pequeno desmonte, nivelar un pouco a parte de atrás do que é a escola. Temos esa pita proyectada, vale. Temos o que vais facer. Sí. Falando dos contenedores, os contenedores que había ali, ese sistema, mirámoslo nós de poñerlo, o que pasa que claro, foi cando estábamos rematando, xa acabouse e aí quedaron os contenedores. No mesmo sentido, quero dicir... Pero os contenedores levan 7 meses ou 8 ali, tirados. Bueno, cando fomos a poñer foi cando non funcionaba 7 meses, non sei, non me acordo. Canto leva? Non me acordo. Non, sigo de cabo porque tamén ten que haber no almacén, creo que son 17, pero non están fijo, papeleiras para
sustituir no paseo marítimo. Sí, xa utilizamos a lugar. De feito, este sardiñeiro que pusemos saíron dali. Vale. Se está repañando donde... Ademais, tamén hai no almacén, hai unha balaustrada para meter aquí nesta plaxiña de aquí abaixo, nesta de aí, na zona de aí, na zona da dereita, ten dúas balaustradas esta atrás, a zona da dereita falta, está xa no almacén, xa tamén estaba feita, era unha das órdenes que deixáramos nós feitas ali. Non teño coñecemento disso. Vale, non teño nada. Moi ben, pois rematamos aquí a sesión de hoxe, de pleno de hoxe. Ai, perdón.